A familia de Daniela Otero busca atopar respostas á súa enfermidade. A boirense sofre unha enfermidade ultra rara da que só hai 2 casos en Galicia, polo que non hai tratamentos nin investigacións. Como buscar respostas e tratamentos a unha enfermidade que non está nin nomeada? Esta pregunta é a que se fai a familia de Daniela Otero, boirense de 7 anos, que sofre unha enfermidade ultra rara, polo que apenas hai casos rexistrados. É unha mutación genética que non ten nombre, que é unha mutación nun gen, e claro, cursa con unha hipotonía a nivel axial, o sea que ela non pode nin andar, nin falar. Non fai vida normal porque ao non falar, nin andar, pois entón necesita axudas. Nestes momentos, Daniela acode a un colexio do municipio, pero precisa dunha atención especial. O sea, non está nun colo de educación especial, está nun colo ordinario, ten unha cuidadora non todo o tempo con ela, e ten PT e AL para que a axuden. Hai alternativas como un centro de educación especial. Local, que é o que valoramos, pero por agora son partidaria de ir a un colo ordinario cos todos os nenos, en plan que teñen que haber inclusión. Ante a falta de información, estudos e investigación sobre a doenza que sofre ten que recibir diferentes tratamentos e só unha parte deles entran dentro da Seguridade Social. As únicas axudas que temos son as que, o sea, as que che dá unha axuda mensual, que é a que che dá a Xunta, e despois non hai máis axudas. Ela ten rehabilitación os martes e os venres no Barbanza, que eso sí que é a nivel gratuito porque pertenece aos Sergas, pero despois xa non ten máis terapias. O sea, as terapias que ten a maiores son as que nós pagamos. Todo, o sea, todo que pagar ti, o logopeda, a terapeuta ocupacional, os viaxes en plan porque vamos a un centro que hai fora de Galicia para facer as súas terapias, iso telo que costear ti todo. Se investiga, porque é unha enfermedade minoritaria, non hai casos, entón non investigan. De feito, ela cando vai ao seu neurólogo, preguntámoslle se hai algunha investigación ou algo que poda axudala e demais, e non hai nada. Só o que ti faz. O sea, en plan, a resposta do neurólogo é o que estás facendo é o que hai que facer, non hai máis. Solo todo terapias. Terapias que lle recomendan facer xa que non hai nada pautado para esta enfermidade. Fas ti terapias porque como a enfermedade cursa con unha hipotonía, o sea que ten moi pouco tono, entón ten que facer terapias. Para intentar contar con algo máis de financiación, están a buscar alternativas coas que recadar cartos para poder seguir co tratamento de Daniela. Por exemplo, que vendemos unhas rifas solidarias en plan para axudar as súas terapias e a veces facemos como un plan nun bar, un casillero para que nos axuden e hai sitios, por exemplo, en Boiro e en Rianxo que nos aportaron cousas como para sortear e para, o sea, para poder poñer nas rifas e rifalas. A xente que coñece o noso caso, en plan, pois nos compran rifas e demais, pero que pouco, o sea, que pouco máis podemos facer, porque isto págalo ti sí ou sí. Xa que as axudas das administracións que hai para enfermedades raras van directamente a unha asociación. A asociación desta de enfermedades raras, pero, sabes, en plan o que, a ver se me explico, en plan o que consiguen e eso, é para a Asociación das Enfermedades Raras, sabes? Non é para a enfermedade de Daniela. Sería para unha asociación a cal nós non estamos porque non... porque non nos, o sea, nos coincideu, a ver se me explico. E outra é porque non... O sea, é para enfermedades raras, pero esta enfermedade é moi pouco común, de feito non hai moitos casos en España. Coñecimos ahora un caso que hai aquí en Galicia, dunha nena que ten a mesma enfermedade que ela, pero máis pequeniña. E depois xa non coñecemos a nadie máis. Tamén acudiron ao Concello de Boiro para organizar algunha actividade solidaria para recadar fondos, algo do que non obtiveron resposta. Miña nai falou, bueno, cunha persona no Concello, pero que nos iban a axudar en plan para facer como se fora algo, se facían en plan como se fora un baile ou algo así, sabes? Es un festival e demais, pero falamos con ela, tumemos unha entrevista con esta persona no verán, no, casi no verán, xusto casi cerca das festas de Boiro, o sea, de xullo, e non nos axudaron. En ese aspecto sí que non nos axudaron. A familia de Daniela busca apoios para poder seguir financiando as súas terapias, que ás veces ten que facer fora de Galicia, xa que a enfermidade afecta a nivel psicomotor e cognitivo, unha enfermidade ultra rara que padecen 2 persoas na comunidade galega.
Din que non saben se hai 6 casos ou 7 casos, pero non sabemos máis. Non hai información. Había uns casos, pero non sei se en Arabia Saudí, pero xa fai 45 anos ou así, me había comentado a mí o pediatra do centro de salud. Ante esta situación, pide axuda a todas as administracións. Eu como nai desta nena, pois fago un llamamiento en plan ao Ayuntamiento de Boiro, se nos poden botar unha man facendo algún festival ou algo que poda nos axudar a nivel económico, porque todas as terapias, o que decimos, desde un principio pagámoslas nós todas.